convencerá esta historia. Me intentarán atoparlle un sentido sen logralo. Estas imaxes quedarán atrapadas na súa memoria para sempre. Que pasaría se eu fose el? Quen son eu para decidir sobre os demais? Son preguntas prohibidas se te dedicas a isto. Hai algo contradictorio na mente humana. Os recordos máis dolorosos xa máis se disipan. Procedimentos clásicos para non dormir ou para despertar un pesadelo. Tal vez refrescarse e tomar un café. A pel comeza a tinguirse dunha cor que non é a miña e atopo recordos na memoria que xa máis vivín. Un psicópata non é quen de poñerse na pel da súa víctima. Iso alíviame. A verdade sempre brilla nalgúna parte dos nosos ollos. Eso podes escondela se os pechas. Din que ao final do camiño verás unha luz cálida e alí atoparaste con toda a xente que te amou. Unha guitarra flotando sobre a auga non ten ningún sentido, a non ser que saibas que o home que a tocaba xa hace fundido baixo dela.
Son o responsable de todo isto. Se os malos recordos te acompañan ata a morte, só hai unha solución ao problema.